Vamos a comenzar ca presentación das festas de San Telmo 2011, que son do 23 de abril ao 2 de maio. Agradecer aos medios de comunicación a vosa presencia neste tempo, sobre todo sabendo que estades saturados de traballo nestas últimas temporadas, pero se agradece pois que a vida sigue con actividades, sobre todo coas festas patronais de San Telmo. Agradecer a presencia do señor alcalde e, como non, a comisión de festas, sin a cal non sería posible poder levar a cabo estes festexos. Son unhas festas moi importantes para Tui. En Tui se fan moitísimas actividades, pero dicir que as festas de San Telmo, que son as festas do noso patrón, que son as festas de Tui e de todas as súas parroquias, da diócese e dos navegantes, pois eu creo que ten unha importancia extraordinaria. Son festas declaradas de interese turístico galego, o que demostra pois a importancia que ten en Galicia unhas festas tan importantes. En nome da Concellería de Cultura, pois, quero felicitar e agradecer, como non, a Comisión de Festas o traballo desinteresado que levan facendo durante moitísimos anos, que nestas épocas de situación económica complicada, cada vez facer un libro de festas donde os anunciadores cada vez lle poñen máis difícil, porque a situación, hai que reconocer, tampouco é fácil para eles, e conseguir facer un programa de festas para gusto de todo o mundo non é fácil. E agradecer tamén ás asociacións culturais do Concello de Tui, que colaboran ca Semana do Teatro Aficionado. O Concello tamén organiza a exposición de artistas tuenses que se chama Artuistas, que eu creo que é un claro exemplo do bo facer dos artistas que temos na nosa cidade e de dicirlle aos cidadáns de Tui pois que tamén teñan un pouco de comprensión, porque o terreno do aparcamento da área panorámica vaise, xa empezan hoxe, pois vai a preparar para que se ubiquen alí as instalacións das atraccións de feria, pero que sería unha festa sin atraccións, sería unha festa pois descafeinada. Repito unha vez máis o agradecemento do Concello de Tui, neste caso da Concellería de Cultura, á Comisión de Festas, porque nunca seremos capaces de pagarlle o seu traballo e a veces pois incluso recibir unha mala contestación, unha mala resposta, porque hai que decir que están facendo as festas para todos nós e que toda persoa que este interesada ou que poda participar, pois que está a tempo de facelo. Felicitar tamén á persoa que gañou o concurso de cartéis de San Telmo, que ao meu parecer, pois, Lo primero decir que esta presentación de la fiesta de San Telmo en el año 2011, pues es la presentación también de la despedida de la comisión de fiestas. Esta comisión de fiestas, las personas que integramos esta comisión de fiestas, llevamos en algunos casos 15, 17 años haciendo este trabajo. Lo hemos hecho, como decimos en nuestra saluda, con diferentes alcaldes de todo tipo de ideología política, lo que demuestra que esta comisión lo que lo hacía era por las fiestas de nuestra ciudad. Como bien decía el concejal de Cultura, estas son las fiestas más importantes que tiene Tui, porque son las fiestas de toda la ciudad, de todos los vecinos, de Tui Casco y de todas las parroquias. Llevamos unos meses trabajando, hemos preparado una programación un poco de acorde a los tiempos que corremos. Tenemos que hacer unas fiestas austeras dentro de lo que podemos. Tenemos que esforzarnos en conseguir, algo de dinero por ahí fuera, aparte de la aportación del ayuntamiento, de Patronato de Turismo Rías Baixas y de otros organismos oficiales, de industrias y negocios de la ciudad y de alrededores que colaboran con nosotros para poder llevar a cabo estas fiestas. Novedades de la programación, como comprenderéis, pocas novedades tenemos. Nosotros nos hubiera gustado despedirnos como empezamos hace muchos años, que esta comisión, o parte de esta comisión, fue la comisión que trajeron lo que se llamaba las atracciones, ¿no? A Tui hablamos de atracciones del lunes de San Telmo, de conciertos, de artistas de índole nacional e internacional, pero la situación económica del momento nos impidió a poder hacer frente al tema. Tampoco se le puede exigir a la administración que donde no hay y donde hay que recortar, pues que nos metamos el dinero en eso, ¿no? Entonces, hemos intentado traer de las orquestas que tenemos en Galicia, para nuestra ciudad de lo mejor que hay de acuerdo con el presupuesto que tenemos. Y las fiestas, pues bueno, se hacen con el trabajo de todos, porque hay una cosa que es la Semana Cultural, que desde luego si no es por el apoyo del Departamento de Cultura y de las casas culturales que tenemos en todo el concello y los grupos de teatro, los grupos de baile, a esta comisión le sería bastante complicado poder sacar dinero para poder cubrir toda esa semana. Gracias a las casas culturales, pues tenemos una semana de teatro, tenemos el sábado con actividades de playback y con eso, pues de alguna forma, y con el cine infantil a primera hora de la tarde, pues bueno, tenemos cubierta esa semana, que de no ser por la colaboración de ellos tendríamos que buscar nosotros un montón de dinero para poder hacer actividades variadas para poder cubrir la semana, ¿no? Nos habíamos planteado en un momento el hacer las fiestas achicadas, como decimos, empezar el jueves, viernes y acabar el lunes, pero pensamos que eso era malo porque llevamos muchísimos años haciendo una semana de fiestas y Tui como ciudad se merece tener una semana de fiestas. Por parte nuestra, bueno, simplemente agradecer a las casas comerciales que colaboran y a todas las personas que, bueno, a partir de mañana estaremos por la calle con el talonario, con las rifas. Vamos a vender unas rifas de un coche, que bueno, solo vamos a vender 1.200 rifas, o sea que tampoco vamos a vender tantas, pero bueno, esas 1.200 rifas a 2 euros nos supone para la comisión de fiestas, pues, bueno, una cantidad importante, ¿no? Porque 2.400 euros parece que no, pero a nosotros nos hace mucho. Entonces, bueno, pedirle a los ciudadanos, a los vecinos, que colaboren, que nos echen una mano y que los días de troula las molestias las va a haber, pero las hay en todos los sitios. Entonces, nuestra intención es molestar lo menos posible y divertirnos lo máximo posible. Y el año que viene disfrutaremos de la fiesta como lo van a disfrutar ellos este año. Moitas gracias por estar. En todo caso, si hai unha novedade, o traxe, non? A indumentaria. No, sempre levamos algo. Ah, sempre levades algo. Algo sí. Bueno, eu teño que agradecer, pero agradecer de forma moi especial e persoal á Comisión de Festas, que nos últimos anos pois estuvo a carón do Concello, do equipo de goberno, pois organizándoas. E tiñan un compromiso comigo, e ese compromiso evidentemente o levaron a cabo e queda rematado pois neste ano 2011. Sí, é certo que en principio xa había pensado de ter pois unha gran despedida, non só a comisión de festas, senón, hai que dicilo, o propio alcalde podía haber feito pois unha programación espléndida e extraordinaria, porque afortunadamente somos un concello que económicamente non temos dificultades, senón todo o contrario, debe de haber moi poucos concellos que poidan presumir de ter un remanente de tesorería de máis de 2 millóns de euros. Polo tanto, sí se podía facer unha gran festa, pero creo que non era o momento. Creo que non era o momento, e o alcalde así llo fixo entender á comisión de festas, que lle tamén lle teño que agradecer que o entendese, non? Hai moita xente pasando dificultades e nós non podemos, pois, pola salida, neste caso, da propia comisión de festas e tamén do alcalde, pois, gastar o diñeiro, pois, en unha programación, repito, espléndida e extraordinaria. Por lo tanto, bueno, pois ca humildade que aquí nos traxo así nos vamos, e eu estoulle profundamente agradecido. Colaborar, como sempre, colaboraremos con eles desde a Concellería de Cultura. Está claro que desde a propia Concellería, desde o propio concelleiro, teñen unha sensibilidade especial cas nosas festas patronais, que son as festas de todos, pero non só de todas e de todos os tudenses, senón de toda a diócesis. Hai que ter en conta que o noso patrón tamén é o patrón da diócesis e dos navegantes, e polo tanto, todos os que formamos a diócesis de Tui Vigo, pois están de festa, non? Polo tanto, por eso se involucran tamén de alguma maneira a Diputación Provincial, que é a Diputación de todos os concellos que formamos pois a diócesis de Tui Vigo. Aínda que hai parte da provincia de Pontevedra que pertenece á diócesis de Santiago, non sei como, pero a verdade é que é así, non? En todo caso, bueno, pois eu o único que teño que dicir en cuanto a esta programación, que creo que están facendo un esforzo importante nos tempos que están a correr, porque evidentemente esas económicamente esas cantidades de diñeiro que daban as empresas en cuanto ao libro, en cuanto á súa colaboración, en cuanto á súa presencia, pois hoxe non poden realizalo, desgraciadamente as empresas están pasando pois un momento, eu creo que crítico, caótico, e que, en fin, que o esforzo que eles están facendo pois hai que recoñecelo. E eu espero que o pobo de Tui, a cidade de Tui, llo recoñeza al menos nestes días e que espero e desexo que o que cando estén na rúa, como ben dicía Ángel, pois o que non leven son malas contestacións. Aquel que queira colaborar, que colabore, o que non queira colaborar, pois non ten por que colaborar, pero non hai por que darlle unha mala contestación a nadie. Todos sabemos o desagradecidos que a veces son esta xente, porque eu fun da comisión de festas moitas veces dos Dolores de Guillarei e ao final parabéns escoitas moi poucos e si podes escoitar algunha crítica de algo que ao mellor non sale ben de todo. E cando non sale ben de todo, eles son os primeiros en querer que as cousas salgan ben. E pouco máis, o sea, desexarlle pois que teñamos un bo tempo, que ese é fundamental tamén para a comisión de festas, e eu estou convencido de que don Basilio neste ano vai a estar con nós ao 150%, porque tamén sabe que lle temos un cariño especial e que, bueno, que pedimos a súa intercesión para que o tempo nos axude. E nada máis, repito unha vez máis, a miña felicitación a esta comisión de festas, e o meu agradecemento en nome de toda a corporación, en nome do equipo de goberno, pero moi especial en nome propio, por ese compromiso collido e levado a cabo co que lles está falando neste caso, e que, bueno, pois, podrán pasar os tempos, podrán pasar moitas cousas, pero que nunca esquecerei é o que esta xente pois colaborou comigo nestes anos, comigo e co Concello en todo.